Non é a primeira vez que se producen este tipo de incidentes entre candorcas e embarcacións na costa galega. Ao parecer son bastante habituais. O que si resulta máis extraño é ver a estes cetáceos tan no interior da ría de Arousa. Durante a fin de semana foron varios casos. Un deles un veleiro de bandeira francesa o que se veu afectado cando navegaba á altura da illa de Rúa, en Ribeira. E houbo tamén outros episodios na illa de Arousa e no Grove, entre outros. Sí que nos preocupa, non? Preocúpanos porque, bueno, nunca se dou o caso de que entraran tanto para dentro dunha ría, tanto ao manso. Nós sí que somos conocedores de como actúan, de como traballan, porque traballamos principalmente pola parte do Mediterráneo e na parte nas rutas de Canarias. Sí que víamos, traballamos a Palometa, fora, pois, normalmente cando estaban as candorcas non collías un peixe, porque che sacaban todos dos anzuelos un por un, todo o día tiñamos que parar de traballar para que eles non comeran todo ese pescado, non? Non sei como facían, pero a verdade que estaba aí. O mal é hora cando empezan a atacar as embarcacións, hai un grupo aí, ou 2 ou 3 individuos dunha familia que están atacando as embarcacións, e hasta ahora nunca atacaron as embarcacións con motor, e agora xa empezan a atacar as embarcacións con motor, non? Antes eran os barcos veleros, os que tiñan a orza ou que polo timón, e agora xa empezan tamén a meterse cos embarcacións que teñen motor. Non sei hasta que punto estarán tan molestas, claro que nos preocupa porque impoñen e se collen unha embarcación pequena poden dar volta ou pasar calquera cousa. Parece ser que a presenza destes animais se debe á procura de alimento, atraídos polos bancos de sardiña no interior da ría. Sí, aquí en Castiñeiras, estamos aí pola Juntairó, pola Meixida, no Grove, vese que están meténdose para dentro, pero bueno, é casi normal porque estamos vendo que tamén hai moitísimas sardiñas este ano, e bocarte que está metido dentro das rías, entón eles que veñen é a comida, non? Estánse facendo avistamentos por detrás de Sálvora, por aí a unhas millas de Corrubedo, de moitísimas ballenas, golfiños, porque claro, onde hai alimento, pois eles van a alimentarse, onde aí está aparecendo ese crin e esa criña de peixiño pequeno, pois están vindo todos os cetáceos para aquí, non? Dende Salvamento Marítimo fan unha chamada a precaución para evitar, na medida do posible, incidentes de maior consideración.